Atopámonos na Sociedade Liceo de Noia, onde temos unha exposición nunca vista, xa que todo o material que se atopa aquí, que temos aquí, foi encontrado nos bancos marisqueiros da ría de Muros e Noia. Neste caso, Mar da Noia, como ten que ser, levamos participando ca cofradía desde os nosos comenzos. Pero aquí vamos a reseñar unha peza moi característica, que é o rastro de berberechos do ano 1950. Por que nos paramos aquí? Porque nós, ao longo de toda a nosa historia da Mar de Noia, desde a súa fundación hasta hoxe, nunca presentamos este rastro. Este rastro ten unhas características moi especiales. Fijadevos, é un raño de ferro, feito por un ferreiro, cos dentes, ten 21 dentes, os dentes non foron soldados, son remachados, que xa digo, soldar era carísimo, e remachar en quente, pois facíase igual que o facían os romanos. Ben, e depois tamén outra das características que temos aquí, que ten un bimbio, curioso, Este bimbio, pois, nos levaba un bimbio para sujetar a duela, a veta, é isto. É a rede, o copo, donde, cando se marisquea, pois se colle a cantidad de berberechos dentro. A colocación do bimbio pelado encima da duela do raño. Fijadevos, o bimbio vai metido en cada unha das mallas que aguanta a veta, que aguanta o copo, e a parte deso despois vai trincado a duela no medio dos dentes que vai sujetando todo o rastro. Por que se fai isto? Faise isto porque, claro, a rede, como a duela era moi difícil traballala, porque era moi dura, moi áspera, pois é moito máis fácil meter o bimbio en cada unha das mallas da veta e trincala mediante fíos naturales, tanto no medio dos dentes como a toda a redor da duela. Fijadevos que a duela, pois unha boa copada desta duela igual representaba de 30, 40 ou 50 kilos de berberecho. É unha duela moi grande, e incluso, quizás un pouquinho ilegal, porque fijadevos, un berberecho dos pequeniños por aquí casi non colaba. E aquí debía de colar, en esa época, lógicamente, pois un berberecho maior de 25 milímetros. Fijase o detalle, aquí son puntas robustas, dobladas, tanto unha banda do outro do pau, para que aguante o rastro. Características desa época tamén. Cal era o problema deste? O problema tiña moitísimos, porque tanto o bimbio como os fíos naturales non aguantan unha campaña marisqueira, igual cada semana ou cada 15 días, había que estar reparándoos. E agora, se nos vamos a acercar un poquinho máis cerca, vou dar volta ao raño e vamos ver como son os dentes remachados. Fijadevos que aquí, en estas partes de aquí, vese unhas abultacións donde o ferreiro, pois, mediante calor, soldaba a duela do raño con este dente. Estes dentes son dentes de ferreiro igual, non son clavos hoxe en día, non son feitos cortados con máquinas, non. Todo isto é feito con base de calor. Fijaros, remachados. Despois tamén vendes o bimbio, vendes a veta e vedes xa o tipo de fío. Nós, en este caso, puxemos fío de diferentes colores para que se aprecie como está montado. Pero 100% que todo estes fíos que estaban aquí eran fíos naturais. Quizás a historia nosa, a cultura nosa e o noso patrimonio da ría de Muros e Noia ten moito que contar e ten moito que dicir en canto aos raños, a nosa xente e a nosa idiosincrasia.